Boas tardes. Bueno, a directiva deste ano acordou que xa que temos o centenario, pois celebrar unha serie de actos e actividades ao longo de todo o curso. Unha das actividades que vamos a facer pois son unhas charlas coloquio, unhas mesas coloquio, onde van a intervir pois xogadores de épocas distintas. Seguramente faremos 14 ou 15 durante todo o ano para que por aquí pasen pois xogadores con renombre e xogadores pois con menos renombre, pero que todos estén un pouco representados. Hoxe temos con nós pois de épocas distintas. Vamos a empezar polo máis xove, que é Caraván, que é actual xogador. Ao seu lado está Juan Torres, que é de outra época. O máis, non vou dicir máis vello, máis, bueno, super adulto, pois a Maceira. Temos a Toño Casais e Lamiño, que pois parece como algo fillo meu, porque estuvemos moi unidos. Queremos empezar esta charla pois iniciando. Teño ganas de saber unha pregunta de cada un, que sería como, e logo que envexa que lle apetezca ver, pois a ver se lle gusta, como iniciaron eles, como se iniciaron no fútbol. Creo que como cada un somos de historias distintas, cada un empezaría de unha maneira distinta, e apetéceme sabelo. Por exemplo, empezamos polo máis xove. A ver, que cousiñas que nos traes aí de sorpresa? Hola, que tal? Pois, mira, eu xa empecei dende moi pequeno. Bueno, hombre, casi empecei dando patadas a un balón, porque mira que meu pai xogou a fútbol, tamén equipos como xa de onde son eu, como Praíña ou Recesende, e de feito pois empecei xogando, bueno, nas categorías do colegio, que eu fui ao colegio Preteiro, e ali estuve xogando, bueno, mentras estuve estudiando ali, hasta as categorías máis de infantil, creo que infantil foi o último ano que xoguei ali, e despois xa me pasei desde os últimos anos de infantil a cadete, xa pasei por Recesende, e dali, bueno, foi donde máis, a verdade, máis anos botei, pero comecei cando tiña, pois, desde os 3-4 anos, creo que foron os primeiros patadas. Podes dicir que te iniciaches no colexio? Sí, desde o colexio. Algún que non se iniciou no colexio? Por exemplo, en Maceira? Sí. Tamén no colexio? No. Eu iniciei a xogar como daquela, no barrio, estaba a xogar no patadas do balón, pois fixemos un equipo que se chamaba o Ráfaga, e xogábamos contra a Porta do Sol, contra a Farola, bueno, así, e foi a maneira de empezar a xogar. E que era máis ou menos, cando empezaches? Eu teria 13 anos ou 14, sí, por aí. Bueno, no caso, sí. Bueno, sí. E xogando un equipo contra outro, aquí no pueblo. Eu que había máis, non había juvenil, non había nada, que non había nada. Sí. Nin había ligas, nin había... Nada, non había nada. Xogabas contra un barrio e contra outro, e contra a Porta Sol, que tiñas moita Félix, que tamén xogamos a despois, que o Vivo, e Mario, de Trabazo e tal, e tiñas unha contra a Porta Sol, tiñamos moita... Éramos moi... rivalidade. Foste unha rivalidade tremenda. E empezamos así. Bien, pois Maceira empezou nun equipo de barrio. Vamos ver Torres, onde se iniciou. Bueno, pois eu, antes de nada, boas tardes e sobre todo agradecerlle á directiva este tipo de actos, verdad? Porque ao final pois é un reconocemento a moitos xogadores, e sobre todo xogadores do pueblo, e máis a un equipo, e é bonito, non? Entonces, pois este tipo de actos, a verdade, que me gustan, e estou agradecido de que me habrades invitado. E, bueno, eu empecei, pois, na miña época, había dúas canteiras, non, na Estrada. O Club Deportivo Estraense non tiña canteira de fútbol, non tiña fútbol base, e había o Callobre e o Sporting Estrada, non? E no meu caso, claro,
Pájaro Azul, igual se chamaría daquela. No, na miña época xa era o Sporting, sí. Sei que en algún momento foi Pájaro Azul, na miña época o Sporting. E eu empecé no Callobre, sí, no Callobre. No fútbol, bueno, no fútbol porque basicamente era o deporte que había, o sea, había o cross no colexo e demais, pero o deporte que había liga que podía xogar federado era o fútbol. E empecé no Callobre. Pero que edad, máis ou menos? Pois, supoño que en Alevíns, supoño que 8 ou 10 anos, me imagino, non? Despois sí que é certo que había moita rivalidade co Sporting, pero non había ningún dos equipos estaba en unha liga boa, en unha liga galega, era todo liga local. Entón, para xogar en liga galega, despois en xuvenís, fun ao Oiriños, que estaba en liga galega, e despois nunha liga nacional fun ao Compostela para xogar nunha liga nacional, sí. Moi ben, pois temos outra forma de empezar. O noso Lamiño, que nos dice? Bueno, boas tardes. Eu empecé cunha mezcla de todo. Fútbol de barrio e no colexio. De feito, eu empecé... Bueno, empezamos sempre o de barrio. No colexio, pois, había as típicas ligas entre colexios. Sí. E cada primeira vez que xoguei ao fútbol debía ter 12 ou 13 anos. Bien. Tamén nun partido do colexio. E dai pasei ao Sporting, pois era Sporting naquela. Pájaro Azul debía cambiar o nome facía 2, 3 anos, máis ou menos, que pasara dun a outro. Vamos a ver. Moi ben, entón queremos Toño. Bueno, Toño non era de aquí. No, boas tardes, gracias á directiva do Estradense por estes actos. O Estradense, digo que Barcelona que é máis que un club, pero o Estradense en realidad forma parte, creo que, da historia da propia Estrada. Eu empecé, bueno, eu fui para o seminario moitos anos antes que ele fora para pileteiro, xa o seminario baillábamos no pileteiro nos piletes partidos. Estivo para cura. E que eu empezara a xogar no equipo do seminario foi gracias a un xogador que me marcou moito e que me enseñou, porque agora non había escolas de fútbol como agora, nadie che enseñaba nada. Que foi José Luis, o do Deportivo, José Luis Vara Olveira, no descanse. Éramos íntimos no seminario. O único que... Ali non podía parar nadie, pero eles éramos compañeros de curso, entón era Vara de último, de apellido, eu era Blanco, de primeiro, Blanco Casais, e entón sempre xogábamos os primeiros contra os últimos. E claro, as primeiros non paraba nadie. Hasta que un día, empezou a dixeme, este paro eu. Entón pegueime ele, hasta se enfadaba comigo, sácate mal aí, pero que non sei canto. Entón, nun partido que había de cadetes contra, era La Salle, que había un xogador da Salle, que xogaba con Compostela, xa era a promesa do Compostela tal, xa no seminario nos ganaran por el, e ao chegar a Salle dixolle Jesús ao cura que nos entrenaba, decía, pon aí a Blanco Casais onde é ese. E desde aquela era titular indiscutible no seminario, vime para aquí, marchamos xuntos, ele para os juniors do Deportivo, eu para os juniors do Estradense, encontrámonos despois xogando no Fadril e eu no Estradense, e así empecé. Pois moi ben, dous de barrio, dous de colegio e outro... É un profesional, xa. É un profesional. Bueno, agora sí que me gustaría entrar un pouco tamén en coloquio, vamos falar todos un pouquiño de que vos parece, porque quería saber a opinión de vos sobre cousas que cambiaron, que vedes vos do fútbol actual ao fútbol de ahora. Vamos a ver diferencias que pode haber, porque entre todos vamos aquí, supoño que sacar un montón de cousas, non? Pero sobre todo os que temos máis vida de fútbol. Decir así alguna diferencia, Torres, que se sale a ti. A ver, a mí evidentemente hai moitas diferencias, xa que a miña época xa non quero dicir nada ca de Maceira, ca de Toño, non? Pero, bueno, diferencias en canto a infraestructuras, desde logo, os campos, pois, evidentemente non son os mismos. Cando xogaba en categorías inferiores, evidentemente había, todos os campos eran de terra, non? Para encontrar un campo de herba era moi complicado. Sí. Logo, despois, o balón mismo, os materiales, o balón eu recordo, bueno, Maceira tendrá anécdotas de balón, non? Eu acordome dos Micasas na nosa época, sí. Lamiño sabrá, os Micasas era máis pesado que eso, metía pánico.
E claro, acordarse que en categorías inferiores nenos de 10 anos e de 11 en Alevín xogaban a campo completo, non é como ahora. Entón, claro, en canto a infraestructuras un montón, non? E logo despois tamén en canto a preparación, igual, outro tanto do mismo, non? Entón, bueno, evidentemente cambiou moito en canto a conocemento e demais. Vale, para non deixar algo para nós. Vamos a empezar polo niño máis xoven, a ver que nos di. A ver a diferencia que ve el, porque ten que ser abismal. Aunque el non ten pouca vida, pero bueno, que nos dirá? Pouca vida, a ver, moita parte do que sei é por vídeos ou por cousas que vexo de antes, por exemplo, bueno, moitas xa as dixo, pero do propio futbolista, as modas que cambiaron, sí, os materiales incluso que utilizan, ahora que ainda me acordaba antes o tema de ahora que cortan as medias. Ai, sí, é verdade. Eu non fago, pero non sei, son modas e comodidades e ao final, pois... Pero o tema dos xogadores, porque antes, claro, eu vexo en vídeos de épocas de xa fai moitos anos, os xogadores todos de pelo largo, todos como se levaban antes, o bigote, ahora todos cada un con peinado distinto. Eso en canto a xogadores. Non sei o tema que me... Tamén tiña curiosidade dos dorsales, por exemplo. Non sei se antes... Antes creo que había de 1 ou 11 ou máis, non había máis. Ahora ve xogadores con 60, con 99, con 69, que non é importante. Pero Javi tiene 69, por exemplo. Seguramente haxa un montón de cousas máis que vos seguramente se pagues moito. Sí, moitas veces os dorsales já vamos ás botas de Macei a poñer nun sitio no campo. Claro, sí, xa non é como o dorsal xa te ubicaba, o sea, o dorsal tiña un sitio específico. Era un bordeiro, eso está 9 dianteiro. Eso xa cambiou tamén. Vamos entonces ás botas de Macei, a ver que nos dice. Isto non ten color, non ten color para mellor, para mellor, porque cando empecé, estamos falando de 60 anos, non son 60 meses, ni 60 días, falando de 60 anos, que é moito. Entón, as primeiras botas que tuve eu, por exemplo, metíanlle, non era como agora, que parecen zapatillas, é unha gravilla, que depois se xoguei con elas tamén, pero as primeiras botas que tuve eu, metían un ferro por abaixo, para que a bota non doblara. Eran feitas á man, como se foran zocos, e os tacos de coiro, que iban clavados con clavos. E iso iba os campos, que eran todos de terra e pedras. E iba gastando, e chegaba un momento que a mellor, daba o partido, unha mitad do partido, sentías un pinchazo, o clavo, a suela gastábase, pero o clavo non, subía para arriba. Acababas o partido, no descanso, sangrando como o peto xeo de buratos. Eso era terrible. Que eso mellorou, bueno, non ten color. Campo e botas. Campo e botas. Alguna cousa máis? Sí, eu vou me fixar máis na formación do xogador. Bien. O xogador ora ben formado desde pequeno, a maioría. Outros desarrollan as súas capacidades máis tarde, ou vanse por fútbol máis tarde, ou por outro deporte, pero en casi todos os deportes hoxe veñen formados desde pequenos. Estábamos vendo ora aí, nenos xa incluso desde preescolar. Cando a nosa esa deixábamos nas leiras ou nos camiños ou onde fora. Xa veñen formados agora. A preparación física dos xogadores é moito mellor que a de antes. Os entrenamentos de antes habría, entrenamos 3 días a semana como moito, 2 ou 3 días, entrenan todos os días. Mais tempo, quizás, seguramente, non sei. A vida do treinador é máis larga. Antes, cando chegabas casi aos 30 anos, xa veteranos, xa existiam nos veteranos. Bueno, veterano non había, despois sí, despois. O xogo agora é moito máis rápido. Dame impresión, é moito máis rápido, o balón corre moito máis rápido, vai ser moito máis que antes. Antes é máis tarde. Eso non quer dicir que a calidad sea distinta, Sí, pero fíjate que eu aí sí que teño unha crítica, non? En ese sentido, non? O que ti dis formación e que eu entendo como
bueno, pois entendo moito máis asimilable a un xogo táctico donde, baixo o meu punto de vista, perdeu moita creatividade o futbolista, non? É certo que as escuelas pois melloraron moito pois a formación dos xogadores, e melloraron moito tal, pero tamén é certo que se perdeu esa creatividade, esa cousa innata que vemos hoxe en día nos xogadores brasileños ou nos xogadores africanos. Eu non estou dicindo que sea mellor ou peor. Non. Que vexo que é así. Sí, que eu vexo esa diferencia tamén. Houve un gran xogador no Estrense, un dos mellores xogadores que xogou comigo, non vou dicir aquí o nombre, pero podia dicir, que me dixo a mí despois un día, é que xogou contigo, e contigo tamén eu tamén, que ele non defendía, de feito, o meu primeiro partido no Estrense, maiores, de 17 anos, puxeme un treinador con ese xogador, porque ele sabía que ele xogaba pero nada máis. E tú xogas en el sitio deste, mas vou dicir, de Naso, por exemplo. Entón, ti xogaba Naso, pero eu xogaba no sitio de Naso, para correr e xogar o que Naso se limitábase a xogar. E dixo despois un mes, é que eu non sei defender, non sei que teño que facer cando teño un contrario co balón diante. Entón, hoxe en día, esas cousas, en teoría, deberían saber, a parte de que non poden ser unhas clases, como diste, esquematizadas, é como na escola, tampouco pode chegar a un neno na escola a enseñarlle as cousas, o neno ten que descubrir. O déficit ou a crítica que eu lle podo facer ás escolas de fútbol de hoxe en día é que ao final son clones todos. O sea, son clones porque todos máis ou menos enseñas ou xogase a mesma cousa, e eu creo que eso vai un pouco en detrimento da creatividade, o sea, córtaselle moito a creatividade aos rapaces. É unha percepción que eu teño. Sobre que tamén o que son os entrenadores e todo isto están moito máis formados que antes. Antes un entrenador normalmente era o xogador que acababa de xogar e se dedicaba a entrenar. Hoxe en día non. Hoxe en día xa, aínda que non fose xogador, xa tes unha escola de entrenadores onde te enseñan patadín patatán. Despois xa, visión de dentro do campo, de visión de xogador, eso xa moitas veces non depende do que che enseñen nunha escola, xa un pouco de instinto de... Bueno, eu aí pois estou de acordo contigo, mas non porque eu fui unha persona que casi nadie me enseñou nada, fui un creativo, verdad? Pero estou seguro que se me enseñaran eu sería moito mellor do que fui. Ou non? Eu creo que sí. Ou non, porque che coartaríache ese desarrollo teu propio que antes, porque os xogadores, porque hai unha diferencia dos xogadores que veñen de África ahora ou sudamericanos, porque non están atados a ese rol desde tan pequenos, son moito máis creativos de xogar na calle como xogaban antes, ou eso. Entón, esa libertad é importante, claro. Eu non digo que sea todo libertad, pero tampouco digo que sea todo encorsetar os xogadores desde pequeniños, que ti sabes que se eres lateral ou se eres medio campo tens que recibir, dar, e aquelo de que cando faz un regato, un desbordo ou tal, podes levar unha bronca, por decirlo de alguma maneira. Eu creo que eso corta a creatividade e fai o fútbol moi monótono, para a miña maneira de ver hoxe en día, o sea que non todo está ben ou mal, senón con todo as mezcla, a percepción que temos, non? Senón que unha mezcla de todo sería o ideal. É sempre difícil, non? Buscar o punto. En este apartado é complicadísimo, temos falando da creatividade no fútbol moi complicado, porque estou dicindo que eu xoguei o que eu sabía, pero estou seguro que se me enseñaran moitas cousas máis, non creo que me coartaran tanto a miña creatividade. Eu creo que seguiría sendo o mismo. Claro, ti estás dicindo as escolas de fútbol sempre fan a mesma cousa, o neno ten que facer isto e tal, e non lle dan a libertad suficiente. É a percepción que eu teño. É a percepción túa. Bueno, a ver aquí, a ti pasou algo parecido? Non. Pois mira, eu por exemplo nunca tuve bastante libertad a hora de, porque eu sí que xoguei no colegio, pero non nos daban tampouco moitas, porque ao final xa fai 20-25 anos, tampouco que sea, pero tampouco hubo alguén que me dirigira, que eu hasta os 20-22 anos tamén estuve xogando en terra, era a miña zona de xogo, e
non tuven a nadie, fun a ninguna escola, tiña os entrenadores que tiña, pero eran de salir a correr polo monte, físico, e a correr e xogar co mi casa, tamén non fillei en terra e de cabeza Las marco tamén, as botas. e levar un pelotazo tamén, pero é sí que a partir de ao mellor dos 20-22, cando di un salto de regional a preferente, pois sí que aí tuve un pouquiño máis de directrices, e sí que hubo ese non fagas isto ao mellor que é peor po equipo, pero bueno, dentro que tal sempre fun tirando un pouquinho pola miña línea e bueno, do mal de todo mundo. A ver, por esta banda, algunha cousiña máis, hai máis, algunha cousiña máis de antes a ahora? Vai, eu xa non falo do autobús, porque no autobús contábamos as coles, cando íbamos no autobús, non? O autobús era pasado de ali xa. Pero Os entrenadores antes iban en chándal e ahora os entrenadores, vamos a botar os entrenadores. xa van de traxe. Mira, aquí hai non sei, ti entrenaches algo, ti? No. Pero aquí hai 3 personas que entrenamos a nenos, non? E claro, co que sabíamos, o sea, co que sabía de xogador, mas o que copiei dos outros entrenadores é algo que sempre estudias, non? Bueno, xa está, estamos nun tema que, claro, nos viñamos da escola, xa sabíamos como mover os pequenos e todo eso, non? Pero moito máis difícil, ti que viñas... viño de xogar... Exactamente. Eu dicir, entrenaba aos nenos como me entrenaron a mí, porque non sabía outra cousa, ademais, porque un libro que tiña que lia, pero non ten nada que ver co que colabora. Para nada. El AMI que ve moita diferencia, el AMI. Hombre, todo o entrenador que fora a jugo. Sí, un entrenador que fora a jugo. Uns cuantos. Sí. Tamén estuve algún que... Pero eso non se pode decir. Vamos a deixar os nombres a un lado que... Pero tivemos algún que era mellor, xa nin non era. Pero vamos. Pero o fútbol cambiou moito. Eu teño un libro de fútbol que me apareceu pola casa, de tácticas de fútbol. Como ao principio, como se empezaba a xogar e como foi cambiando o dibuixo dentro do terreo de xogo. Sí. O primeiro era arrancaban os 10 na línea do medio campo e o porteiro, pois xa se repartían eles. Despois xa empezou un defensa e o resto en medio de anteiro. Despois tal, cada vez van se metendo máis no libro, van se metendo máis xente atrás e iso pois evolucionou, pois si pasamos das nosas épocas de pequeniños do 3-2-5, acordadesvos? O libro, vai moito manos co libro. Bueno, sempre hasta fai pouco. O do libro, sí. Hasta fai pouco. Agora non existe nada. E xa nos antes de libre. Sí, Daba sempre atrás, que barría todo. Era un tío rápido ese. O central, por exemplo, era sempre máis fuerte. O libro era máis rápido, claro, para ir ao corte, para todo. E agora xa non hai nada disso, non sei se é mellor, se peor, pero é diferente. Bueno, non me deixaron antes fazer unha lembranza vosa, e vou a facer, porque sí, porque hai que facela. Empezo por ti, pois diría que para que conocer cando nos vexan, se nos ven, pois que sepan un pouco de cada un. Según a miña opinión, pois ti foches un gran goleador, un bo dianteiro centro, e destacaría de ti sobre todo a elegancia. Moito me gustache sempre como delantero centro, moi elegante, como por exemplo recordo a este Paolo Rossi cando foi no Mundial de España, sabes? Recordas? Unha cousa así. De Caraván podo decir que as características del máis as de Lamiño casi son iguais, casi, o sea, valentes, serios, parecían profesionales dentro do campo de fútbol, ou parecen, ben ao cruce, bueno, é difícil salir da súa marca, non? Claro, saldrán os máis hábiles, pero
sobre todo eso, non? Bueno, é que sepades que Lami marcou algún xogador de primeira división e me deixou rascar bola, por exemplo. De Maceira, bueno, aquí teño moi difícil porque xogou comigo, era máis ou menos un medio, bueno, dicía interior, máis ou menos, non? Medio interior, correoso, rabudo, ponse dicir moitas... Non, malo. No, malo non. Decía que non tiña moitos amigos no campo de fútbol, o contrario, non era amigo. Despois sí, podía ser fora do campo, pero dentro do campo non eran amigos. Para nada. Non, para... Non conocía nin a meu primo. A Tonito podía dicir que definilo como un lotite, xa queda así. Un home marcador nato, era difícil salir del. Difícil. Tamén tiña un pouco as vosas características, pero de la miña acabo de decirlas tamén. E seguimos con isto, e preguntarvos si tendes algunha anécdota curiosa. Hombre, gustaríame saber, porque temos varias, acabo de decir eu do autobús, que non se movía, é un xogador que era Chago, de Santiago, para decir algo ao conductor, dicíalle: "Contanse as coles". Veo unha leira de coles e decía: "Oh, móvete". Pois unha anécdota, por exemplo. Aquí a Foz, 6 horas, 7 horas. Sí. 7 da mañán, chegabas ali ás 12 para comer. Home, eu creo que anécdotas... Dime alguna. Chegabas aquí a 1 da mañán. Sí, eso sí. Antes terceira abarcaba o mismo tamén. Terceira era Galicia. Todo Galicia igual. Sí. Bueno, non era terceira, era Serie A. Serie A, que é preferente. Que é... No, Serie A é terceira da hora. Nós xa xogamos en terceira, xa era terceira división. Non, Serie A. Nos chavamos seria. Era terceira división, segunda división B, segunda e primeira división. A ver, que cousa curiosa sacas ti? A ver, eu, anécdotas, eu supoño que habrá moitas, non? Eu recordo unha que tamén recordará Lamiño, que foi espectacular. Era unha vez que había un equipo argentino facendo a pretemporada por Europa e viñera, bueno, contrataran un partido contra nós aquí no Estradense, non? E entonces veo, era o Español de Argentina. Sí. Era o Español de Argentina. Sí. Entón xogamos o partido aquí e tal e cual, e entón, bueno, pues terminou o partido, e entonces Andrés Constella non se lle ocurre outra cousa, claro, era un partido internacional, terminou o partido, saludámonos e tal, sacou a camiseta e cambiou as camisetas, entón fomos todos detrás, sacamos a camiseta, cambiámonos as camisetas. Quero me acordar que xa non está, Dios o teña en unha gloria, do señor Piso, como botaba as mans a cabeza aquel home, as camisetas, non había máis camisetas, as camisetas, non había outras, e bueno, creo que ao final o asunto terminou porque os xogadores do Español devolveron as camisetas. Nós quedámonos co recuerdo da camiseta do Español de Argentina. Pois eso oímos. Pois eso pasou, non sei, Lamiño estaba en ese equipo, eu tamén estaba, e foi iniciativa de Andrés Constella. Está ben, está curioso. Ti terás poucos. Pois mira que xa me fixeron, non é a primeira vez que me fan esa pregunta, mira que intento buscar, e seguramente haxa algún momento no que, porque joder, anoto, bueno, acórdome de situacións, claro, de momentos así nos autobuses, de cando se ascendeu, de alguna copa que xoguei, pero de verdad, sin leña, alguna sin leña. Un libro que se corta, un libro, que a mí pasou de todo. De todo. De ir a un coche, de ir a veces, en vez de autobús, ir nos coches de directivos, e de ir para lá cun directivo e vir para aquí en taxi. Sí. Porque nadie quería vir xa depois cos señores no coche. Claro. Cuidado. Que xogar a Carvalho, vamos para lá con Ramiro Abelleira para o descanso. Sí. E para aquí viñamos en taxi. Truxo, claro, viña todo a ver por qué. E truxo, meteron ali a roupa e o balón sentado, e eu salí, e non sentase. Pero sí, esa sí, é unha moi bonita que se contei outro día, a de Búa. Ai, si, é de Búa, podes comentarla, que é moi curiosa. É moi curiosa porque, bueno, é a hostia. Eran, creo que íbamos para as Pontes, 4 horas, máis que íamos de agora. Sí. Entón, damos no autobús, xa,
non sei por onde íbamos, todos sentados, e un mira así, hostia, vexo a búa, de pé no coche, co cu aquí no respaldo, e os pés así para diante. Dixe, hostia, que faz? No, como vas? Pero séntate, cara. Non me sento que arrojo o pantalón. Cuidado, Arrugaba o pantalón. Arrugaba o pantalón. Pa e pa aquí. Así fixo as 5 horas de autobús. Non que arrojo o pantalón. Vale. Bueno, é unha cousa de psiquiatra, de psicólogo, non sei. Cuidado, que? Toñito, que? Pois mira, vou merecer porque o taxi de Maceira fixo-me recordar. Fixo-me recordar a temporada que foi unha desbandada que nos traense da temporada 77-78. No ano que baixamos de Serie A, que por certo ainda vin hai pouco, non sei onde, a clasificación da Serie A desapareceu no ano que baixamos, tomamos a suerte de que desaparecera esa, foi cando se remodelou todas as ligas e tal. Entón, na Serie A regional, debemos de ser na clasificación general o primeiro ou o segundo equipo, porque non baixamos nunca. E cando baixamos, desapareceu a Serie A. Sí. Pero bueno, para que vexades como era ese ano, fomos xogar a Vara Llobre. A Vara Llobre. Tíamos que ir pola mañá. Chegou o señor Emilio Carroupa. Sí. Salíamos desde a Farola. Bueno, pois, ningún directivo, ningún autobús, solo os xogadores, o señor equipo é, que o señor Emilio Carroupa, bueno, que fomos ao campo de fútbol, e tuvamos que coller en coches particulares e en taxis, que para todos, a marchar a xogar a Vara Llobre, sin nadie. Chegamos ali, darnos unha paliza, volvemos, e nadie, como se non pasara nada. Así foi esa temporada de descenso. Época de crisis. Pasamos de ser o equipo máis antigo da Serie A, estuvemos desde o 62 ao 78, 16 anos seguidos. Para que ese 78 acabouse a Serie A. Acabouse todo. Entón, nós actuamos sempre en Serie A. Na clasificación general de Serie A, que había que buscar algún lado nalgúna federación onde estén. Eu vim publicado un día. Debemos ser o segundo equipo hoxe. Era miño, todo unha da miño. É unha curiosidade. Home, algún sempre hai. Home, algún sempre hai. Pero que non sea así de tamén que che chamen no campo. No. Bueno, esta que me acordo, que para min foi, sempre me acordo dela, e cando falo así dos traenses moitas veces digo, estabas ti entrenador, estábamos entrenando aquí abaixo no campo. Ai, Dios mío, sí. Andáchenos a correr como sempre por fora, pois viñamos a correr aquí xunto aos pabellóns, tal, e desaparecemos. Todos fomos pa a panadería de Lilo a comer pan con chourizo e Víctor esperando no campo de fútbol por nós. El inocente. Non era capaz. Os neniños fixeron unha xogada. Foi a única, pero era xogada de cariño, non era xogada por maldad. No. Pero eu, como un idiota, espera. Non sei quen foi o último que chegou, mudouse rápido, porque xa estaban todos na del hilo. E digo, son o último que chegou, mudase, e digo, olles, dille que veñan, que veñan xa, porque estaban a facer un pouco de carreira continua antes de empezar. Empezaron a carreira continua e xa se meteu na panadería. A papá, a beber. Sí, señor, foi unha que me fixeron, moi bonita. Mira, non me acordaba xa deso, Pues yo de eso siempre. Sí. Que ben. Bueno, hai algunha máis? Alguna... Menos a Caraván, que non lle quedan, que sei eu. Bueno, pois... Deixo eu unhas cuantas, Sí, hai moitas anécdotas curiosas. Un libro, pero claro. Sí, hombre, hai moitísimas. Bueno, eu por exemplo, unha anécdota, bueno, algo que me ocorreu. A primeira vez que subín a un autobús con un equipo de fútbol que se chamaba Águilas en Noia, e viñeron a buscar, porque xogaba moi ben. Viñeron á aldea a buscar a un neno que xogaba moi ben, os de Noia. E cando subín o autobús, e pasábamos así, e a xente miraba para o autobús, porque pasaban poucos autobuses, eu, que ignorante sería, que poñíasemos pelos de punta, e poñíame nervioso, pensaba que me vía a xente, a min. Eu iba como xogador dun equipo, eso era da leche, sabes? Pois poñíame, de verdad, os pelos de punta, porque pensei que me vían desde fora, e que, como se a xente supera que eu iba a xogar, e que era un xogadorazo, sabes? Pois eso ocurreume, de verdad que sí. Pero bueno, a ignorancia. A ilusión tamén. A ilusión. Bueno, Caraván, vou facer unha preguntiña rápida.
porque teño ilusión en facerlla, para que vos escoitedes. Caraván foi seleccionado pola selección gallega e gustaríame saber que diga algunha vivencia, canto lle gustou estar seleccionado, algo de convivencia que tuvo cos demais, porque iso pasa unha vez na vida. Sí, non me esperaba, perfeito. Por Mira, foi, se non a que máis, das experiencias que máis me... máis bonitas. Das que máis disfrutei, e das que vou ter sempre un bo recordo, porque ao final é como levar o que ti ves noutro mundo no fútbol profesional, levalo a un fútbol máis modesto, porque xa solo estar concentrado, todo o que tes á túa disposición de infraestructuras, de xente, de fisio, de entrenadores, é unha barbaridade. Incluso hasta o que me... Mira, podría valer unha nada, pero o tema de salir da man nos partidos, salías da man cos rapaces, sí. E hasta lle vías a cara de ilusión, que ainda tiñas ti máis ilusión, a mellor que eles, pero ese feito de xuntar a tanta xente, porque xa nos tocou, por suerte, tocou nos tamén xogar aquí en Galicia, e bueno, todos os detalles, sí, a concentración moi... fixeron, a verdade que foi moi bonito, moi increíble. Bueno, unha experiencia moi positiva, do mellorcillo. Sí, é bueno ter sempre aí, de por riba se deu nos... Bueno, pues tuvemos a oportunidade de ganala, o sea que moito mellor. Bueno, a Maceira voulle preguntar, Maceira, que dirías ti a un neno que empeza agora a xogar ao fútbol? É o que lle podíamos decir. Xa que eres un hombre con tanta experiencia, pois, que se che ocurriría? Vou facer a mesma pregunta ao noso creador, da creatividade. Bueno, pues mira, eu... Digo a verdad, eu ao neno non diría nada. Non? Eu diría yo ao pais. Bueno, vas por outro lado. Sí. Que non vayan ao fútbol. Non, Que non vayan ao fútbol. aparte deso, se un neno é bo e cho queren levar, non hai por que andar paseando os nenos daqui para lá, un lado para outro, levándoos a Santiago, levándoos a Pontevedra, levándoos para que xoguen nun equipo que ao fin e ao cabo prácticamente é como o Cedenso, o Sporting, mareando aos nenos. Ese neno é boa, non é como hai 60 anos que non te vía nadie. Agora todo o mundo se saben que neno é bo, e que non é nada, e que se pode valer ou non, e se che venen buscar. Os nenos... Si, hai nenos pequenos que van a Vigo. Efectivamente, pero é que hai nenos que pasean os pais, caralho, falando, non sei, como se fora un mercado. Xa. A mí ese non meu. Xa. Pasou o mesmo, cando entrei ao Sporting, eu diría aos pais que se o neno vale ou tal, que vai buscar aquí. Bien, pois non está mal. Tanto está cos amigos, cos compañeros... Efectivamente, non, con a súa xente, punto. E ti que me dirías? Desa mesma pregunta, polo da creatividade. A ver, no, eu sinceramente eu diría un pouco na línea de Maceira que disfrutaran. O sea, eu creo que disfrutaran, está ben ter un objetivo, está ben querer ser futbolista, todos quixemos ser futbolistas. E iso está moi ben, pero eso que non nos trae, o sea, que disfruten e que aproveiten os valores que lle dá ter a suerte de estar en un equipo e de formar parte de un deporte de equipo. Esos valores, ao final, van a beber deles toda a vida. E despois, se chegas, pois chegas, e se non, hasta onde chegues. Pero, sobre todo, disfrutar e aproveitar os valores que che aporta un deporte de equipo. Moi ben. Por razonamiento, a mí encanta. Creo que é o ideal. Sí. O sea, un rapaz, depende un pouco da edad, pero cando está empezando, queres decir, xoga, disfruta, pasa ben, como cando empecé cortábamos a calle e xogábamos a pachanga. Exacto. Punto. E se aprendes a dar o balón, se aprendes a facer moitas cosas que non ten sentido cerralo, ni encasillalo, ni nada. Toñito, que che di a ti a palabra fútbol? Penso, mentre lle digo aquí ao amigo Caraván, a él fago a pregunta de
que significou para ti poñer por primeira vez a camiseta do Estradense? Ou outra, porque ao mellor de pequeno, ao mellor poñer unha camiseta temblas máis que de maior, porque estás acostumbrado, non? Non sei se quere... Está pensando a pregunta que lle dixen a Toño, non? Sí, bueno, Sí. A ver. A ver, pois mira, a mí pasou ao revés. Eu, de feito, cando eres pequeno, creo que, ou polo que a mí respecta, poñías o que fora, me refiero, ti xogabas, salías cos compañeiros, estabas todos formando un grupo. En cambio, sí que cando din o salto así de estar en regional a preferente, que empecé no estudiantil, sí que a primeira vez que puxen a camiseta iba un pouquinho nervioso. Sí. Pasoume o mismo cando din o salto tamén aquí ao Estradense. Ao final ti ves, non xa porque vas a formar, porque ao final xa sei porque ves recomendado, porque falaron de ti ou porque traes unha expectativa de ti da que, bueno, ao final sempre se espera cando fichan alguén, bueno, ao final esperan algo de ti, e sempre vas con eses nervios de farei no ben, e iso é o que a mí máis me... E Toño? Sobre todo cando arranco. Ti preguntaban a min a palabra fútbol, non para a palabra fútbol. A ver, fútbol. Então, mira, fútbol entra, bueno, para mí como neno pequeno, como fungas, que estamos aquí, o fútbol era o único que víamos pola televisión, o que xogaba os líderes da casa, o que xogaba nos camiños, ou nas leiras, ou onde fora. Pero o fútbol foi ordenando despois para min, tamén como maestro, como deporte. É dicir, nós temos a suerte de practicar fútbol, pero teñen a suerte de practicar outro deporte. Entón, o deporte, en xeral, o fútbol en concreto, significaría pois, a adquisición duns valores para a vida. É dicir, o fútbol, o deporte en xeral, tens que sufrir. Na vida tens que sufrir. Vas levar golpes, vas levar alegrías, vas levar... Ese deporte prepara a un para a vida. Eso, sí, son os valores que nos dan. Dedicado ao deporte, o fútbol. Dani, con que te quedarías ti do fútbol? Vouche algo así, algunha cousa boa ou algo bo ou algo malo? Voulle facer esa pregunta a todos tamén. A ver, o fútbol danos moitas cousas. A mí podemos quitar algunha, tal e cual. Eso ao largo dunha trayectoria de fútbol tes moitos compañeiros, moitas amizades, pero por outro lado tamén o que di Toño, os valores. Un sacrificio que tens que facer, digamos, non diario, pero casi diario, porque entrenar hai que chegar a hora, igual que tens que chegar a hora cando traballas, é unha organización na tua vida que ti faz sendo pequeno, que depois cando trasladalo cando eres maior, cando a medida que vas crecendo. O amigo Torres. Sí, un pouco aí creo que vamos a coincidir todos polo feito de que, bueno, notase que que formamos parte de un deporte de equipo, neste caso o fútbol, e entonces agora que xa levamos tempo sin xogar e sin formar parte deso, pois o pouso que queda pois son os valores, son as amistades, pois é o que che aportou ese deporte como persona, o sacrificio, pois o compañerismo, aprender a gestionar as frustracións, e entón, bueno, notas en ese sentido a coincidencia pois das persoas que pasamos por aí, que tuvemos a sorte de pasar por aí, e que o que nos quedou, o recordo que nos quedou foi ese pouso, esos valores que nos aportou e dos que bebemos para ser a personas que somos, non? Sí, eu creo que todos estamos nesa línea. Os que viñamos de fora, como ti ou eu, para mí o fútbol supuxo facerme estradense. Estradense non de xogadores, senón... Sí, fíjate, un valor máis. Eu chego aquí sin conocer a ninguén, e resulta que empezas a xogar a fútbol, empezas a ter amigos, os amigos están fora, un motivo de integración, a xente, foi introducirme nunha sociedade. Sí, un motivo de integración, claro. Eso é curioso, porque a mí pásame que ainda fai pouco preguntaronme cando xoguei no Noia, si quero que gane o Noia ou quero que gane o Estradense. Eso non ten, esa pregunta non ten moito sentido, porque o Noia estuve 20 anos e na Estrada foi quen me formou, quen me fixo, onde vivín, onde me casei, donde isto é parte miña da miña vida. Media vida dediquei ao Estradense. Entón, como pode facer esa pregunta? É un pouco, non?
E para terminar, Maza, que significa o estradense para ti, fillo? Home, Que significa? no deporte todo. Porque toda a vida foi Claro. estradense, non? Bueno, Ainda agora, bueno, vos tuestes outra época moi boa agora mesmo, que desde que empezaron os cambios, pero cando empecé eu, citábamos a 15 e 4 iban a sí. grada, que non había cambios. sí. Iso era máis... Non había cambios. No. Xogaban 11, e non había cambios. Entonces, claro, o entrenador estaba aquí. A non ser que alguén se lesionara ou algo. Non había cambios. Tampouco, o sea, se lesionaba alguén xogaban con menos. Había 11 xogadores, como acabaras con 9. Jo, De punto e pelota. fíjate, eso é novedad para mí, non sabía. Pois, sí, home. Entonces, chegábamos ali 15, e claro, non nada a alineación, todo o mundo que tal, e vías cando nos nombraban o teu nombre, entrenador, respirabas o outro, tal, como facía, pasou moitas veces. Un pouco para a gradiña e a ver ali a animar os compañeros. Iso era foi os cambios, foi unha cousa moi boa que fixeron, penso eu, moi boa. Bueno, pois eu quedaríame como primeira experiencia deste coloquio, aunque foi, bueno, para empezar, non estuvo mal. Quitamos puntos importantes, quedome sobre todo co tema dos valores que nos dá o fútbol. Eu creo que todos pensamos o mismo, non? Voume quedar con eso, sobre todo. Va, a creatividade vamos a deixar un pouco. Vamos a deixar a madurar. Sí, a madurar. Pero sobre todo agradecervos en nombre do Estradense, da directiva estradense, que estuverades aquí. Para min, bueno, para min foi maravilloso, porque voume encontrar cada vez con amigos, non con compañeiros, ni con veciños. E agora yo Estradense tamén, e a ti, me invitarades, porque é moi bonito. É bonito. E vamos a ver que celebren o centenario como Dios mande. Sí. Con actos e actividades aí a montóns. E que siga a racha de E victorias. se queren que colaboremos máis colaboraremos. E gracias a todos por vir. Vale, fillo. Bueno, Venga, moitas gracias. nada máis.